Bos días. O certo é que non sempre é preciso criticar ou poñer enriba da mesa o malo. De feito, creo que é bo de cando en vez de poñer enriba da mesa o bo que temos, o bo que sabemos facer o bo que temos a nosa redor. Hai como 4 anos, dous investigadores da Universidade de Santiago e do Chus, do hospital, do clínico, decidiron comezar con un experimento porque a ninguén se lles ocorría. Que todo o mundo máis ou menos pensamos que a música nos cambia, non? Pois nos fai ser máis alegres ou nos fai estar máis tristes ou escoitamos unha canción e nos fai soñar. Eh, entonces estos investigadores empezaron a pensar, bueno, si eso é así, si nós notamos que a música fainos cambiar, podíamos intentar de algún xeito ver se eso se traduce en datos, se realmente nos cambia ou é simplemente unha emoción, algo que sentimos pero que non se pode, digamos que, cuantificar de algún xeito científico. Entonces empezaron a pergeñar un experimento que non era doado, pero claro, os galegos temos unha cousa, e é que temos unha capacidade de colaboración moi grande. O vemos cada vez que pasa algo mal. O vimos cando foi o do Prestige, o vimos este verán nos incendios, a xente gústalle en Galicia ser voluntaria, participar, apúntase, como se suele dicir, que non é un bo símil hoxe en día, apúntase a un bombardeo. E estes pasoulles un pouco o mesmo. Decidiron decir, oye, por que non buscamos un sitio onde dar un concerto e cun tipo de xente moi determinado e poder ver que pasa antes e despois tomando mostras de saliva, vemos como que datos temos antes, vemos que van ao concerto e que sucede, pois como salen do concerto, si salen exactamente igual. Bueno, era unha proba para ver se realmente había algo por donde tirar, algo por donde avanzar. E atoparon evidentemente, como digo, toda a colaboración porque os galegos somos así. O Auditorio de Galicia apuntouse a Real Filarmonía de Galicia, o Concello de Santiago pois fixo todo o que pudo tamén, e ao final naceu Senso Xenoma. Senso Xenoma presentou onte a súa cuarta edición. Nestes 4 anos, 3, cuarto comeza agora, Senso Xenoma xa publicou varios estudios que demostran que efectivamente a música nos cambia a nivel molecular. Hai que os xenes muten de algún xeito, hai que as moléculas aparezan novas moléculas. O último ano demostraron que a macrobiótica, os microbios que temos, por exemplo, na boca e que teñen un equilibrio moi determinado e que teñen unhas funcións moi determinadas relacionadas con certas partes do noso corpo e de como funciona, pois demostraron que tamén mudan, o cal, como dicían onte na presentación, non é nada doado, é dicir, é algo que se ten que investigar porque os microbios non escoitan música. Non saben que están nun concerto e, sen embargo, cambia o seu entorno e ao cambiar o seu entorno o equilibrio tamén cambia. E todo isto está relacionado pois con enfermedades como Alzheimer, co espectro autista, está relacionado con un montón de cousas. O feito e o que queremos destacar aquí é esa capacidade que temos os galegos de colaborar entre nós e sacar adiante proxectos tan ilusionantes como este prácticamente da nada e sin ter que ir a ningún sitio, sin ter que falar con xente de fora, simplemente aquí. Juntámonos, dicimos, oye, podemos intentar, e por que non? E o facemos. E Senso Xenoma é un exemplo diso. Hoxe en día, Senso Xenoma está cada vez máis valorado. O ano pasado levou un premio á labor investigadora máis innovadora e máis responsable. Cada vez son máis as asociacións de pacientes que chaman para intentar colaborar ou para que tamén as distintas enfermidades formen parte do estudo. Hai novas vías de investigación e é evidente, isto non se fixera nunca antes, é dicir, é un modo de investigar, vai máis alá de que sexa unha investigación, senón que é un modo de investigar. É dicir, podes someter
aos efectos da música a distintas persoas, a distintos enfermos, a distintos contextos e saber como reaccionan, porque o que se demostrou con isto é que efectivamente hai un cambio a nivel físico, aínda que poda parecer imperceptible, hai un cambio a nivel físico cando escoitamos música. Así que o que queremos hoxe non é criticar nada, non é dicir que mal se está facendo isto, non é dicir precisamos estes servicios porque non. Hoxe o que queremos poñer en valor é precisamente iso, recuperar algo que temos os galegos, que eu creo que temos os galegos moi noso, que é 4 sentados nunha mesa son capaces de sacar adiante case calquera cousa, simplemente pola vontade de sacalo, porque os 4 están ilusionados con facelo, é algo que o vimos en moitas veces ao longo da historia, pero que se perdeu, sobre todo se perdeu porque tivemos unha etapa hai anos na que máis de 3 persoas se reuniran era ilegal, non debemos olvidalo, porque parte da cultura estaba, digamos que agochada, xeito de ser, xeito de facer, eh, non era ben visto, entón eh, hai unha parte deso que se perdeu, eu creo que estáse recuperando a marchas forzadas e isto é algo que o digamos que o demostra a capacidade que temos de colaborar sin pedir nada. Antes da presentación do Censo Xenoma presentouse outra iniciativa da Asociación Española contra o Cancro que este domingo fai unha andaina solidaria. O máis interesante que é, bueno, pues que todo o que se recade en esa andaina vai para a investigación. É dicir, desde unha asociación de pacientes que están conseguindo recursos para investigar. E faise de xeito voluntario, e levase facendo tamén bastante tempo xa, e a xente está encantada. É dicir, en Galicia, vaias por onde vaias, vas a topar iniciativas pequenas, medianas, grandes, que simplemente nacen da capacidade de colaborar dos veciños, dos amigos, da xente de aquí, sin necesidade de ir a Nova York, a Londres, a París, a ningún lado. Moitas veces sin recursos e moitas veces sin inversión pública. A inversión pública, os políticos, as administracións chegan cando todo está encarrilado. Pero o comenzo sempre é partindo deso, de dous amigos, de 3 amigos que se atopan unha idea que lles gusta, que lles ilusiona e a poñen en marcha porque a medida que a poñen en marcha máis xente vai se sumando. Creo que unha sinal de identidade nosa que non debemos ter.